Boiro avanza na recuperación da súa gran xoia patrimonial grazas ao investimento da Deputación da Coruña, que vende a aprobar o crédito para a rehabilitación das Cortes, o Lagar Pequeno e a antiga vivenda da finca de Goiáns. A Deputación tamén asumiu o compromiso de dar un pasiño máis e reconstruir e rehabilitar os lagares que están tamén no ámbito deste espacio maravilloso, non? No pleno deste mes de xullo levamos os créditos necesarios xa para asumir o vindeiro convenio co Concello, donde de alguma maneira se materializará esa colaboración para a rehabilitación dos lagares. Eu creo que vai a ser unha moi boa nova non só para Boiro, sino para todo o territorio da Barbanza, pero tamén para o territorio da provincia, non? Que vai a ganar un espacio absolutamente singular, histórico, e que fala tamén moito da cultura do viño e da enogastronomía da provincia. A próxima actuación, que suporá un investimento de máis de 250.000 euros, ven se sumar as numerosas intervencións realizadas na contorna deste conxunto patrimonial. Xunto coa rehabilitación integral do Pazo, procedeuse tamén á recuperación da capela e a posta en valor de toda a finca.